A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, comprobou o resultado das obras levadas a cabo nas últimas semanas na zona de Abruñeiras, no concello de Noia, que posibilitou a construción dunha senda litoral de aproximadamente uns 200 metros. Acompañada polo xefe da demarcación de costas en Galicia, Rafael Eimil, e do alcalde, Santiago Freire, destacou o apoio orzamentario do Ministerio de Transición Ecolóxica, que permitiu a recuperación dunha parte importante do bordo litoral do municipio. É froito da colaboración institucional entre o Concello e a Administración Xeral do Estado a través da demarcación de costas e polo tanto creo que é unha amosa o compromiso que temos cos concellos para mellorar a calidad de vida dos veciños e das veciñas, neste caso, do Concello de Noia. O alcalde agradeceu o investimento realizado, que supera os 43.000 euros, destacando que a actuación permitirá darlle continuidade ao paseo marítimo xa existente. Que aínda que pode parecer un investimento reducido, sí que ten moita importancia porque o que permite darlle continuidade ao que é o paseo, un paseo marítimo que permite conectar a zona do Talleraco, que foi rehabilitada recientemente, que vai a permitir, por unha banda, poñer en valor unha zona que estaba degradada, que estaba deteriorada, intransitable, e, por tanto, agradecer ese investimento, agradecer toda a colaboración entre as dúas administracións para que sexa unha realidade e para que os veciños poidan disfrutar da mesma. Con anterioridade, María Rivas visitou tamén o concello de Dodro. Alí comprobou tamén a marcha das obras dunha senda peonil de algo máis dun quilómetro de longitude que se está a realizar no entorno das Brañas de Laíño e que supón un investimento de algo máis dos 70.000 euros.